mesmo feo, o medo non abra máis. Queremos rendir un homenaxe a todos os deportistas de élite da nosa provincia e tamén aos deportistas promesa. Tamén quero facerlle un grande agradecemento a todos os clubes e a todas as federacións, porque a cambio de nada, pois levan o noso deporte o máis alto. E as deportistas e os deportistas que estiveron nas Olimpiadas e nas Paralimpiadas, grazas. Grazas por convertir a esta provincia na provincia que leva a máis deportistas, homes e mulleres, ás Olimpiadas e ás Paralimpiadas e tamén as que consiguen que sexamos a provincia que ten máis medallas e máis diplomas. Este ano fixemos unha campaña ca Diputación, un vídeo moi bonito no que participan moitas deportistas e que dice non que as mulleres non temos límite. E a verdade é que non, que seguimos aquí e vamos a seguir dando guerra hasta que teñamos o noso sitio e podamos competir en igualdad de condicións e estemos pois todos no mismo nivel, non? La ira, la ira, la ira, la ira, la ira, la ira. La ira, la ira, la ira, la ira. Francisco José Teixeira Lloret, unha vida dedicada ao balomán, unha vida de deporte e de amor. Era bravo nos bancos, era bravo nas pistas, era un defensor ultranza das súas cores, da súa xente. Ninguén podía tocar a ningún dos seus xogadores.